Pontevedra xa ten orzamentos para este 2025. O pleno da Corporación de hoxe luz verde ás contas presentadas polo BNG grazas ao apoio do Partido Socialista. Nacionalistas e socialistas defenderon que o proxecto nace do diálogo e da negociación. O PP, pola súa banda, votou en contra. Que tal, saúdo? Segundo o líder dos populares, estes orzamentos cronifican os problemas de Pontevedra. De contado, ampliamos antes outras novas. Tono Camaño, edil socialista de Outes, responde ao seu propio partido. A través dun comunicado, di non ter recibido comunicación algunha sobre a apertura do seu expediente de expulsión. Camaño afirma que a decisión de abandonar o goberno municipal xa a tomara en novembro, sostendo que dela era coñecedor tamén a dirección do seu partido. Portas conta cunha nova máquina barredoira, foi adquirida polo Concello a través de fondos do Plan Máis Provincia da Deputación de Pontevedra, cun investimento de 82.000 euros. Esta mañá, o presidente da Deputación acompañou o alcalde na entrega desta nova ferramenta. Pontevedra acolleu a primeira asemblea do viño galego impulsada pola Asociación Galega de Sumilleres, na que estivo presente todo o sector. O encontro asistiron enólogos, viticultores, sumilleres, distribución ou docentes. Sobre a mesa, distintas necesidades e problemáticas que afectan a toda a cadea. Hoxe nas novas tamén coñeceremos algunhas propostas para conmemorar o Día de Rosalía. Por exemplo, no Concello de Ribeira van plantar unha figueira doada pola fundación que leva o nome da escritora. En Vilagarcía, mentres, van conmemorar o nacemento da poetisa cunha peza de teatro itinerante. Baixo o título Sempre Rosalía, desenvolverase a vindeira fin de semana percorrendo unha quincena de centros socioculturais da vila e a Biblioteca Municipal. E Noia acollerá este vindeiro domingo unha nova andaina. A proba está organizada polo Club Trabandainas. Forma parte da Liga Galega de Andainas 2025 e está incluída tamén na Liga Ibérica de Sendeirismo. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Pois como víamos en portada, Pontevedra xa ten orzamentos para este ano 2025. O pleno da Corporación de hoxe luz verde ás contas presentadas polo BNG gracias ao apoio do PSOE. Nacionalistas e socialistas defenderon que o proxecto nace do diálogo e da negociación. O PP, pola súa banda, votou en contra. Segundo Rafa Domínguez, estes orzamentos cronifican os problemas de Pontevedra. Os votos a favor de BNG e Partido Socialista foron suficientes para sacar adiante os orzamentos pro 2025. Unhas contas que acadan os 98,6 millóns de euros, case 4 millóns máis que no ano 2024. Podemos distinguir catro grandes eixos de traballo que son a loita contra o cambio climático, a mellora da calidade de vida, o sosteamento dos espazos públicos e a promoción da cidade. O PSOE apoiou o proxecto do goberno local despois dun proceso de negociación e diálogo que lles permitiu incluir unha treintena de medidas no documento definitivo. Que o ano pasado non foi posible porque era prácticamente imposible introducir na proposta orzamentaria calquera cuestión que planteara o Partido Socialista, pois este ano efectivamente, como coincidíamos os tres voceiros, os tres grupos políticos, houbo un proceso de negociación que se aproximou bastante ao que debe ser ese diálogo sincero entre todos e todas. Tampouco sorprendeu o Partido Popular, como xa anunciaran, votaron en contra do orzamento pro 2025. Segundo Rafa Domínguez, as contas reducen os fondos para servizos sociais, seguridade cidadá, deportes ou ordenación do tráfico, entre outras partidas. Son insolidarios porque non mantienen el gasto social a niveles necesarios. Son inseguros porque marginan a policía y bomberos. Son inmovilistas porque ignoran el problema de tráfico, de aparcamiento y movilidad en bicicleta. Son
claramente injustos porque abandonan al deporte y a los clubs. Son desiguales porque se olvidan de los barrios y las parroquias. Son abusivos porque mantienen una carga fiscal extremadamente elevada. A postura dos populares foi criticada por BNG e PSOE. Ambos acusaron ao Partido Popular de buscar a confrontación e de procurar o desgaste do goberno intentando bloquear calquera acción. Non hai nada do orzamento. Hai un mitin que non lle saliu mal, pero do orzamento, máis ben reán de reán, non? A do Partido Popular, que ten un único obxectivo, que é o de paralizar o Concello, ou o que é o mesmo, intentar que todos os veciños e veciñas estean cada vez peor para ver se así logran o imposible, que é que unha maioría de pontevedreses e pontevedresas consigan atreverse e a confiar en Rafa Domínguez como alcalde de Pontevedra. Un xeito de facer oposición que, señores e señoras do Partido Popular, permítanme que lles diga que a min pareceme cutre e mesmo me parece inmoral tamén, non? O debate dos orzamentos asistiron tamén representantes dos funcionarios municipais. Entre o público despregaron unha pancarta para protestar de xeito silencioso, facendo visible o conflito salarial e laboral que manteñen aberto co goberno local. Outro dos desencontros do pleno de hoxe chegou da man do Rueiro de Pontevedra. A corporación votou a incorporación de 3 novas denominacións. A coñecida como Rolda Leste será a Avenida das Chans, unha rúa perpendicular a Juan Bautista Andrade pasará a ser Rúa Veigas do Cobo e a nova rúa entre Luis Braille, Santa Lucía e Pintor Urbano Lugrís bautizarase como Rúa de Josefa Vázquez Juncal, a señora Pepa. Trátase dunha proposta coa que os colectivos sociais de Salcedo buscan poñer en valor a memoria desta veciña, costureira e vendedora de ferramentas en feiras, cuxa familia foi represaliada tras o golpe de Estado. Os novos nomes destas rúas atenden ao criterio que está a seguir o Concello de Pontevedra, que aposta por conservar a toponimia tradicional municipal e ampliar a presenza de mulleres no rueiro da cidade. As propostas de hoxe tiveron apoio de BNG e PSOE. O PP, entre tanto, votou en contra, postura que xustificaron explicando que se negarán a calquera proposta de denominación de rúas ata que se cumpra o acordo plenario para incorporar a Magín Froiz ao rueiro. Hoxe creo que é un día para sentirnos orgullosas e orgullosos da memoria de Pontevedra, da memoria que gardaron as persoas que mantiveron a lingua durante todos estes anos e que lembran como se chaman os sitios desta cidade. Os chamadeiros de Pontevedra, as Veigas do Cobo e a Avenida das Chans, que aí teñen a súa orixe, e sentirnos orgullosos da memoria que gardou a parroquia de Salcedo en xeral e a súa familia en particular da señora Josefa Vázquez Juncal, da señora Pepa. Si eu tivese algo que ver con Magín Froiz, a min non me gustaría e me molestaría que se utilizase como arma de confrontación un nome que non o é, porque todos recoñecemos a súa aportación, non impediría recoñecer públicamente o valor, recoñecer públicamente a contribución á liberdade, á democracia e aos dereitos de todos e de todas que persoas como a señora Pepa tiveron durante a época franquista, tiveron na Segunda República. Respeto a todas las personas, no tengo nada en contra ni mi grupo de los nombres que ustedes dicen, pero nosotros vamos a mantenernos en nuestra posición de votar en contra de todas y cada una de las calles que ustedes traigan aquí hasta que no le den a Magín Froiz la calle que se merece. Si ustedes quieren hacer uso indebido de la denominación de calle que nosotros propusimos con anterioridad a que esto se incluyese en el Pleno, ese es su problema. Allá ustedes y su conciencia. Ustedes sabrán lo que quieren hacer. Tono Camaño, edil socialista de Outes, responde ao seu propio partido. A través dun comunicado, di non ter recibido comunicación algunha sobre a apertura do seu expediente de expulsión. Camaño afirma que a decisión de abandonar o goberno municipal de Outes xa tomará en novembro, sostendo que dela era coñecedor tamén a dirección do partido. A través dun comunicado enviado aos medios, o edil socialista de Outes, Tono Camaño, dá a súa versión do acontecido estes días, que o levaron a atraer o foco mediático, ao presentar xunto co Partido Popular unha moción de censura para apartar a Manolo González da alcaldía. No escrito, Camaño asegura non ter recibido ata o de agora notificación oficial por parte da dirección do PSOE, do seu expediente de expulsión.
algo que, segundo di, lle gustaría ter constancia, para así poder presentar as alegacións pertinentes. No comunicado afirma tamén que a decisión de abandonar o goberno municipal foi apresurada, pero apoiada polas persoas afíns a él, e máis activas do partido na localidade, as que, segundo el, agora a dirección anda a chamar para dicirlle que se manteñan á marxe. Caamaño carga tamén contra o partido, que lle pregunta onde estivo este ano e medio de cogoberno, tempo no que, segundo el, estiveron abandonados, unha situación na que se atopan tamén outros concellos veciños, onde a formación non ten demasiado peso. Pon como exemplo a este respecto a solicitude realizada por el o pasado mes de agosto para ter unha reunión co presidente da Deputación da Coruña, o tamén socialista Valentín González Formoso, da que a día de hoxe, 7 meses despois da solicitude, aínda non obtivo resposta. Tamén sinala que o descontento no seo do goberno tripartito non era algo novo, e que xa en novembro nunha xuntanza da militancia se falara de abandonalo, algo co que a dirección do Partido Socialista non estaba de acordo. Segundo el, o que máis lle doe ao partido é que o cambio de goberno veña da man dun acordo co PP, o que demostra que lle importan máis as siglas que defender os intereses dos veciños. E o PSOE de Rianxo pide información sobre o estado de tramitación do PEXOM. Case 2 anos e medio despois da aprobación provisional do documento, os socialistas descoñecen en que fase se atopa a súa tramitación e urxen a aprobación definitiva do mesmo para avanzar no desenvolvemento urbanístico do municipio. En maio de 2023, o Pleno de Rianxo aprobaba provisionalmente o PEXOM. Case 2 anos despois, consideran os socialistas que ten transcorrido tempo suficiente para avanzar na tramitación coas correccións e informes pertinentes para a súa entrada en vigor definitiva. Entendemos que é un documento importante, entendemos que é un documento que ten que xa estar finalizado porque 2 anos de espera é inasumible e máximo cando este grupo de goberno foi crítico no seu día, aparte votando en contra no seu momento da aprobación do PEXOM, entonces podemos sobreentender que non tiñan voluntad de leválo a cabo. Ese oscurantismo informativo que nos transmite Julián Bustelo ao respecto, pues nos pon en duda sobre esa capacidade de que levar a cabo o PEXOM. E por moito que lle expliquemos, estamos nese mutismo que vimos vendo durante toda a legislatura, onde non hai respostas a esas cuestións claves que lle afectan ao Concello e á veciñanza. Dende o PSDG denuncian que carecer do ordenamento limita o desenvolvemento urbanístico do municipio, non só para os veciños que descoñecen as afectacións ás súas propiedades e os proxectos que poden executar, senón tamén para o propio Concello, que non pode avanzar no desenvolvemento de actuacións comprometidas xa por outras administracións. En que situación está o PEXOM de Rianxo? Que previsión temos de aprobación? E queremos un PEXOM xa definitivo para poder desenvolver proxectos. A nós, por exemplo, afectanos a nivel de grupo municipal porque lle presentamos, ademais, unha moción para a circunvalación da Pedreira a través da Diputación da Coruña, e un dos mecanismos que necesitamos para poder avanzar é que o PEXOM este aprobado. E o mesmo nos pasa na rotonda do xogo dos bolos, en que aí se pode utilizar outras vías. O PEXOM é fundamental para o desarrollo urbanístico de Rianxo. A pesar do retraso do PEXOM, os socialistas consideran positivos os avances en materia urbanística que se teñen dado coa aprobación no último pleno do estudo de detalle para a urbanización de terreos en Rianxiño. E saiban tamén que o accidente dun parapente en Porto do Son este domingo saldouse cun ferido grave. Un home que se atopaba realizando este deporte caeu nunha finca no lugar de Cans. Foi el mesmo que deu aviso ao 112 informando do accidente. Nun primeiro momento, os servizos de emerxencia mobilizaron unha ambulancia. Tras chegar ao lugar e valorar o alcance das lesións, o equipo médico solicitou un helicóptero medicalizado para trasladar o ferido ao hospital. Tamén se desprazaron ata a zona para colaborar na intervención efectivos do Parque de Bombeiros de Ribeira, así como a Garda Civil e o Grupo de Emerxencia Supramunicipal de Noia. Bueno, estamos ás portas da conmemoración do Día de Rosalía e temos hoxe varios exemplos do que están a argallar os nosos diferentes concellos de cara á conmemoración desta data. A volta da publicidade falamos das propostas que nos chegan dende Ribeira ou Vilagarcía. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Ribeira saca a licitación as obras de renovación da rede de abastecemento en Río Azor. Esta actuación, con orzamento de máis de 100.000 euros, mellorará o servizo que reciben un cento de vivendas afectadas na actualidade por caídas de presión e escaso caudal.
Os veciños da rúa Río Azor verán notablemente mellorado o suministro de auga unha vez finalicen as obras de sustitución da rede de abastecemento que ven de licitar o Concello. Investiránse máis de 100.000 euros en renovar a tubaxe, duplicando o seu tamaño para acabar cos problemas de caída de presión que viñan rexistrando, especialmente en épocas de maior demanda. Acabamos de adxudicar unha actuación para renovar o servizo de auga potable en toda a rúa Riazor, en Palmeira. É unha actuación superior aos 115.000 euros que permitirá que os veciños e veciñas desa zona de Palmeira desfruten dunha boa liña de auga potable e evitará, por unha banda, as roturas que poida ocasionar por ter unha liña bella e, ademais, as baixadas de presión que eran constantes no verán, incluso cortes puntuais de auga, porque a liña que dota de auga potable a esa poboación pois non é suficiente. Por tanto, é unha actuación importante, superior a eses 115.000 euros, cos que seguimos mantendo ese compromiso e cumprindo coa palabra que lle demos á poboación, que é renovar eses servizos esenciais que a día de hoxe pois ou non existen ou presentan unhas carencias á hora do seu funcionamento habitual. As obras acometeránse con cargos fondos provinciais do POS. O prazo para a presentación de ofertas remata o 26 de febreiro. Portas conta cunha nova máquina barredoira. Foi adquirida polo Concello a través de fondos do Plan Mais Provincia da Deputación de Pontevedra. O organismo provincial aportou 82.000 euros para a compra desta ferramenta que permitirá mellorar o sistema de limpeza tanto en zonas urbanas como rurais. Esta mañá o presidente da Deputación acompañou ao alcalde na entrega desta máquina. Luis López puxo como exemplo esta adquisición como mostra do apoio que presta a Deputación aos concellos. Este non foi o único investimento executado pola institución provincial o pasado ano en Portas. A Deputación achegou case 800.000 euros ao abeiro de diversos plans provinciais que permitiron levar a cabo actuacións como a mellora da eficiencia enerxética na antiga casa consistorial ou o saneamento en Outeiro. Isto se fai cunha, xa digo, botando man dos fondos máis provincia, 82.000 euros aportados ao 100% pola Diputación dentro do que é o plan máis provincia que no ano 24 lle reportou ao Concello de Portas en torno a 443.000 euros, onde tamén aí estaba o saneamento do Outeiro, máis melloras de eficiencia enerxética na antiga casa consistorial e logo tamén todo o que ten que ver con contratación de personal. Ano 24, que entre os diversos plans pude reportar ao Concello de Portas case 800.000 euros de fondos. Agradecer a visita e, sobre todo, que este plan máis provincia que pon a Diputación a disposición dos concellos, a nós como concellos pequeniños, axúdanos a moito, porque senón non poderíamos afrontar este tipo de obras, este tipo de compra de maquinaria. Seguimos con máis asuntos. Pontevedra acolleu a primeira asemblea do viño galego. Trátase dunha proposta impulsada pola Asociación Galega de Sumilleres, na que estivo presente todo o sector. O encontro asistiron enólogos, viticultores, sumilleres, distribución ou docentes. Sobre a mesa, distintas necesidades e problemáticas que afectan a toda a cadea. Entre elas, a necesidade de darlle visibilidade a todas as patas do sector e posicionar os viños galegos de forma máis coordinada no resto de España e nos mercados internacionais. O Centro de FP Carlos Oroza de Pontevedra acolleu a primeira asemblea do viño galego, un encontro que foron convocados os distintos eslabóns do sector, enólogos, viticultores, sumilleres, distribución ou docentes deronse cita aquí para poñer en común a súa realidade e crear novas sinerxías. A idea era un pouco xuntar a todos os sectores que teñen que ver no mundo do viño, pois sumilleres, pois enólogos, viticultores, xente das DEOs, etc., distribución, poñer un pouco en común que é o que está sucedendo no viño de Galicia para ver se todo vai ben, se hai que facer algún cambio, entre todos. É a primeira vez, nunca todos os sectores se xuntaran e para nós era importante que todos nos véramos e puñéramos en común o punto de vista. A xuntanza foi impulsada pola Asociación Galega de Sumilleres. Somos o último eslabón na cadea, entón sempre estamos en contacto cos viticultores, cos adegueiros, falamos coas DEOs, falamos coa administración, falamos con todos os sectores e en todos os sectores vemos que a comunicación existe, pero non
non dunha forma fluida. Entón se nos ocorreu pois facer esta primeira asamblea para que todos poidan poñerse cara, falar entre eles, ver que necesidades e que preocupacións hai. Unha asamblea que din foi crítica, pero sobre todo enriquecedora. Entre os asuntos que saíron a debate, a necesidade de darlle visibilidade a todo o sector ou mellorar a súa comunicación e imaxe fora das nosas fronteiras. Pois estonar un pouco toda esta xente que comeza e os pequenos viticultores, pois darlle un pouco de visibilidade e facer todo un pouco máis global e sobre todo saber como comunicar Galicia fora, porque ao final temos así un pouco de dificultades a hora de comunicar, non se nos coñece como deberíamos. Todo o tratado aquí foi recollido para darlle forma a un futuro proxecto común. Lo que vamos a hacer es recuperar toda la información que se ha tenido aquí y poder empezar a trabajar en un proyecto común, que eso es lo que nosotros necesitábamos y queríamos desde el primer momento. Por eso fue bastante bueno que vinieran profesionales de los diferentes sectores del vino de Galicia para ver cuál es la idea de cada uno, de juntarlo todo y así por lo menos eso, el proyecto común que necesitamos caminar todos juntos. Este encontro nace con vocación de continuidade para seguir avanzando nos retos do sector. Como Asociación Gallega de Sumilleres necesitamos que todo esto se junte y que todo lo que se ensalzó aquí se lleve a buen puerto. Si hacemos una asamblea y al final todo lo que pasa no va a ningún lado, perdemos también nosotros un poco de responsabilidad en este sentido. Y creo que es nuestra responsabilidad tener que hacerlo. A intención é que este tipo de xuntanzas se celebren unha vez ao ano co obxectivo de ir convocando entre asamblea e asamblea novos encontros para irlle dando forma ás distintas ideas. E Tomás Ucha, de Diverso, foi o gañador do Campeonato Galego de Sumilleres que se celebrou tamén hoxe en Pontevedra. As probas desenvolvéronse tamén no CIF Carlos Oroza logo desa asamblea do viño. Un total de 15 profesionais participaron na competición. Tivemos 15 participantes, esta mañán xa fixeron un examen, unha cata de 2 produtos e unha cata ciegas, e agora os mellores clasificados pasarán a facer unha final que consta de 4 probas. Entón, será moi visible ademais porque se fai todo aquí no escenario. Haberá unha cata ciegas de 3 produtos, haberá unha carta errónea, haberá un maridaxe, despois haberá un ejercicio de cantación con vela. Entón o mellor, o que sume máis puntos de todas as probas será o próximo ou a próxima campeón ou campeona galega de sumilleres. O gañador, ademais, fíxose cun posto no Campeonato de España de Sumilleres que se vai celebrar o vindeiro mes de abril en Gourmets Madrid. O segundo posto foi para Mario Aillón, sumiller de Vería, e o terceiro premio a cada uno, Marcos Eire. Co gallo do aniversario do nacemento de Rosalía de Castro, o Concello de Ribeira programou unha serie de actividades conmemorativas durante toda esta semana. Un dos actos principais será a plantación dunha figueira doada pola fundación que leva o seu nome. O Concello de Ribeira deseñou un amplo programa para celebrar esta semana o Día de Rosalía. O acto principal terá lugar o mércores 19 coa plantación dunha figueira nas inmediacións da Casa da Mocidade. O acto institucional que imos ter xa na mañá do día 19 ás 12:30 da mañán, moi pretiño da Casa da Xuventude, imos facer a plantación da figueira de Rosalía, unha figueira que nos dona a Fundación Rosalía de Castro, e tamén estará o seu presidente Anxo Angueira para poder facer ese irmanamento, non, entre o Concello de Ribeira e a Fundación Rosalía de Castro. É un paso máis no que queremos colaborar coa Fundación Rosalía de Castro, porque xa estiveron en Ribeira tamén presentando a súa revista de estudos rosalianos e, por tanto, afianzamos esa relación institucional que temos entre o Concello e a propia Fundación, pois facendo esa plantación que homenaxea a nosa autora nacional. Ademais das actividades no ámbito educativo nas que os escolares levan traballando todo o mes de febreiro, o xoves haberá unha gran festa con todos os cativos, mentres que o venres 21 os usuarios da Biblioteca Municipal serán agasallados con flores. Temos unha parte moi importante de actividades dirixida ao sector educativo. En todos os centros traballan sobre Rosalía de Castro este ano e nós tamén facemos unha gran festa para os meniños no xoves 20, que ven María Faltri canta cancións cos meniños que imos estar ali todos, tamén me incluo nestes meniños. Esta vai ser como a gran sección para primaria que desde o Concello promovemos no día 20 pola mañá. O sábado 22 haberá un obradoiro de pandeireta e cantos baseados na obra de Rosalía a cargo de Jara Ortiz. E o domingo a hostalería sumarase tamén a esta conmemoración co reparto de caldo de gloria nunha decena de locais.
Tamén Vilagarcía conmemorará o nacemento de Rosalía de Castro, vindeiro 23 de febreiro, cunha peza de teatro itinerante. Baixo o título Sempre Rosalía desenvolverase a vindeira fin de semana. Vai percorrer unha quincena de centros socioculturais da vila e tamén a Biblioteca Municipal. É unha peza teatral pequeniña de 20 minutos na que así se condensa en pouco tempo a información como máis básica sobre a súa figura e a súa obra en un formato divertido, que sea ameno. Está pensado para todos os públicos, para maiores, tamén para máis cativos. Todo o mundo podería ver esta función. Ese compromiso do goberno local que decía coa cultura en todas as zonas do noso concello, pero tamén especialmente coa cultura galega, co que supuxo Rosalía, e non ceñilo soamente o Día das Letras Galegas, no que se lle fai aquí tamén un pequeno homenaxe, especialmente en Carril, senón pois que temos que recoñecer aos nosos grandes autores e autoras e presumir da nosa lingua e presumir da nosa cultura moitos máis días ao ano. A obra busca amosar outra faceta da autora máis aló dos estereotipos e botando man do humor. O escenario subiránse Ana Ponte, que interpretará a escritora, e Diego Freire, que fai dun dos seus biógrafos. O argumento basease nunha conversa entre ambos, cargada de humor e de moita poesía, non só as da propia Rosalía, senón tamén doutros autores clave. As funcións comezarán o venres ás 5 da tarde no Centro Cultural de Bamio e continuarán no Gato Negro, Trabanca Sardiñeira e en Guillán. O sábado ás 12:30 na Biblioteca Rosalía de Castro e pola tarde a partir das 5 en Faxilde, Vilaxoán, Sobradelo e Trabanca Badiña. O último día é o domingo 23, a primeira será ás 12 da mañá no Centro Cultural de Solobeira e a 1 en Rubiáns. Seguirán pola tarde a partir das 5 nos Borrizos de Cornazo, despois irán a Laxe, o Centro Cultural Grupo de San Roque e o Breogán do Piñeiriño. En todos os casos, a entrada é de balde. A sede da Asociación de Empresarios de Ribeira acolle esta mañá o acto de entrega do cheque solidario que a entidade logrou recadar como donativo durante o pasado Nadal na pista de xeo instalada no Malecón. Foron un total de 976 euros con 20 céntimos por cada entrada vendida na billeteira da carpa. O presidente da patronal ribeirense foi o encargado de entregarlle o cheque ao cura párroco de Santuxía, Alfonso Mera, que acudiu ao acto en representación de Cáritas. Dende esta última entidade agradeceron o donativo que será empregado en axuda ás persoas con necesidade. Noi acollera este vindeiro domingo unha nova andaina. A proba está organizada polo Club Trabandainas. Forma parte da Liga Galega de Andainas deste 2025 e está incluída tamén na Liga Ibérica de Sendeirismo. Esta mañá presentábase en Noia a primeira das probas da Liga Galega de Andainas para este ano 2025. A cita, que terá lugar este vindeiro domingo 23 de febreiro, está organizada polo Club Trabandainas e forma parte tamén da Liga Ibérica de Sendeirismo. Esta actividade forma parte da terceira Liga de Senderismo creada por a Federación Galega de Montañismo e participamos varios clubs de todo Galicia a fin de dar diversas actividades. Temos actividades de 25 kilómetros, de 50 e incluso unha de 100. Esta é unha proba que, pues empezamos hai uns cantos anos, eu tamén botei unha man algunha vez, sorprendeunos no seu momento, cando empezamos, a cantidad atractivo que ten e a cantidad de xente que se apunta a ela. E foi das primeiras que hubo aquí en Coruña desta distancia de 25 km. Eu creo que foi a primeira. A proba de dificultade media está dividida en dúas longitudes, unha de 25 km e outra de 15, con saída prevista ás 9 da mañá dende o Instituto de San Alberto. Sairemos de Noia ás 9 da mañá desde o Instituto Campo San Alberto e logo iremos en dirección a Central do Tambre, pasando por Liñallo, cerca de Liñallo, por Pastoriza, cerca de Nimo, por a Escola de Cornoas, pasaremos por a Central do Tambre, logo volveremos cerca de Castro Lampreiro e Mirou, e volveremos outra vez por o lado do polígono de Auga Levada para Noia. Dende o Concello, que tamén colabora coa proba, animan a participar nela, ben sexa na distancia longa de 25 como tamén na curta de 15. Dende o Concello animamos a todo o mundo a que participe, aínda que non sexan deportistas de élite, porque senón
contan con poder rematar os 25 km, pois teñen a opción de poder anotarse a andaina de 15, que é máis asequible a todos os participantes. As inscricións estarán abertas ata este xoves 20 de febreiro, a través da web de Cronocheck. Dende a organización agardan unha participación dunhas 700 persoas. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.